Son as imaxes do paso pola estrada da Volta Ciclista Ascensión que hoxe se celebraba. O pelotón que pasaba pola estrada e de alguma maneira despertaba tamén a curiosidade dos afeccionados que a primeira hora da tarde, o fío das 4, tamén se chegaban ás rúas da estrada do centro da estrada para ver a eses esforzados da ruta, camiño, lóxicamente, da meta, en la que con bastantes kilómetros por diante. Saúdos, señores, moi boas noites. O deporte é protagonista hoxe porque tamén, ademais, mañá principia esa fase de ascenso, ese playoff final para o equipo de baloncesto, o Hierros Diego, que se desplaza a Noia e, por suposto, con el Estrada Televisión. Despois falaremos co seu presidente Alfonso San Martín. E víspera do comezo da campaña electoral ás eleccións europeas. Ainda que pareza mentira, en nada empeza a campaña electoral. Mañá será a pegada de cartéis, ainda que neste caso será máis virtual que outra cousa, e posteriormente, pois xa toda a campaña ata rematar nesas votacións o 7 de xuño. Agora lles contamos todos os detalles, pero antes, como sempre, tamén en titulares recopilamos os principais argumentos da información que a partir de agora lles ofrecemos. Remover, volver a, digamos, reconfigurar tanto o seu proxecto político como as persoas que encabezan, ¿no? E nese sentido creo que neste momento pues, ahora xa temos un novo portavoz nacional que se puxo a traballar, como dicía antes, con toda a executiva e con toda a organización. Mañá comeza a campaña electoral para as eleccións europeas do 2009. Os partidos farán pegadas virtuais. Dous tiros para Óscar. Aí vai o primeiro. Dentro o primeiro. Próximo lunes, día 25, ás 7 da tarde, na sede da Fundación Galicia Europa en Bruselas, que está moi cerquiña, casi en frente da sede do Parlamento Europeo, se vai a inaugurar a exposición de fotografía da Rapa das Bestas. Vai haber unha presentación da... Pequeño o cerre da casi cerre da programación do teatro principal, un espectáculo moi demandado pola ciudadanía desde que houbo Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 1. Sistema multivibración. Estimula músculos atrofiados. Queima o exceso de calorías. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e comarca.
Bruselas será a sede. Alí, dentro de uns días, terán a posibilidade de ver unha exposición sobre a rapa das bestas. A exposición fotográfica que estivera en París, agora vai hacia Bruselas. Deso falaba hoxe a primeira teniente de alcalde, concelleira estradense Raquel López Doce. Próximo luns, día 25, ás 7 da tarde, na sede da Fundación Galicia Europa en Bruselas, que está moi cerquiña, case enfrente da sede do Parlamento Europeo, se vai inaugurar a exposición de fotografía da rapa das bestas. Vai haber unha presentación da rapa. Bueno, xa temos o borrador do programa, que está neste momento acordándome de que non o subín. Entón, vai haber unha intervención por parte de José Manuel Touriño, que é o representante da Asociación da Rapa das Bestas, que vai a viaxar nesta ocasión. Bueno, pois para nós, é dicir, para a Estrada, é unha grande oportunidade de promocionarnos no exterior. A exposición vai estar aberta ata o 5 de xuño. E xa vos daremos máis información sobre o interese que suscita, que seguramente vai a ser moito como aconteceu en París. É unha exposición única, non é no seo de outra programación, aínda que o propio luns, según me teñen comentado, vai haber tamén a celebración do Día das Letras Galegas en Bruselas, con unha conferencia do escritor Xavier Alcalá, que será tamén ese mesmo día. Pero a rapa en Bruselas ten un protagonismo central. Lévanse os folletos de promoción turística que temos do Concello, lévanse os dípticos explicativos da rapa, lévanse as fotografías e lévanse os dous paneis, son dous paneis de presentación e explicación do que é a rapa das bestas, os cartéis da rapa 2009, e tamén se vai a explicar a programación, a parte da charla de Touriño sobre a rapa. Comentábamos yo aquí, en Estrada Televisión, Gonzalo Constenla asumía a responsabilidade dentro da executiva do BNG a nivel nacional, a nivel de Galicia, da política de emigración e tamén a responsabilidade da política exterior. Está hoxe nos nosos estudios. Gonzalo Constenla, moi boas noites. Hola, moi boa noite. Moitas gracias por chegarte ata aquí e, por suposto, felicitacións, entre outras cosas, porque é unha responsabilidade importante. Sí, bueno, é unha responsabilidade importante a nivel orgánico dunha organización que efectivamente pois nos entendemos que é clave para o desenvolvemento do futuro de Galiza, e despois do proceso asembleario que tivemos, un proceso por outra parte exemplar, con moitísima participación, con moitísimo debate, e finalmente, bueno, pois cunha nova executiva nacional que estamos traballando xa arreo, non? E, por tanto, efectivamente, desde esa Executiva Nacional imos intentar pois traballar para que o Bloque Nacionalista Galego volva ao Goberno galego pois en 4 anos. E xusto, ademais, este nomeamento ven, precisamente, como decía vostede, despois de unha crise que se mantén despois das eleccións, lógicamente provoca unha especie de terremoto interno no BNG, que se solventou, bueno, pois, non sei se con pactos, pero sí realmente con acordos finais á hora de elixir, a lo menos, unha executiva que fora un pouco multirepresentando a todas as partes, ainda que a parte do señor Veiga sempre me quedou un pouco Sí, bueno, despois dos resultados electorais a anterior executiva entendeu que tiña que dar un paso atrás e, por tanto, renunciar e abrir un novo proceso de debate, un proceso democrático, un proceso transparente, onde participou toda a militancia do BNG que quixo, a través das asambleas comarcais. Nestas asambleas comarcais pois elixiron os representantes para a Asamblea Nacional, por certo, 2.500 compromisarios, que é unha cantidade moi importante, e ali, bueno, houbo debate de ideas, houbo debate de enfoques, pero o que sí tamén houbo a unanimidade casi total de que, bueno, tiñamos que poñernos a traballar xa, digamos, facer as reformas internas que se precisasen, as mudanzas internas que se precisasen, e a partir do día seguinte, a partir do día 11 de maio, despois da Asamblea,
pois poñerse a traballar, e así foi, houve ese resultado. Todas as, digamos, candidaturas ao Consello Nacional tuveron representación. Logo despois os estatutos do BNG prevén que quen teña máis do 30% dos votos para o Consello Nacional poida presentar unha lista para a executiva. Nese caso había pois dúas opcións, e se chegou a ese resultado con un novo portavoz nacional de todo o BNG e a súa executiva detrás respaldando, como todo o corpo social do BNG, como eu entendo. Despois entramos na súa parcela, pero en clave política, pechouse a crise ou é un proceso de, por así decirlo, de transición de cara ao que se aveciña? Porque agora hai, obviamente, unha primeira confrontación electoral, que son as europeas, ainda que empeza mañá con quizá menos interese público, entre comillas, que outras eleccións. Logo tenemos ese compás un poquinho de espera, e logo xa volven as municipais, volven as autonómicas, é dicir, volve a reproducirse o proceso. O líder que vostedes elixen é un líder para ese camiño ou é un líder pensando xa pois no que pode ser a presentación ás vindeiras eleccións en canto ao que é a política galega? No, imos ver, nos entendemos que, decir, todas as organizacións políticas deberían ter ese proceso de debate continuo, eso sí, unha vez que se produce ese debate nas correspondentes asambleas ou congresos ou citas que cada organización teña, pois poñense a traballar, non? Pero creo que o debate e a confrontación de ideas, de pareceres para un mesmo proxecto estratégico, que é o proxecto do BNG, pero a mellor con diferentes enfoques, pois é bo que se dea como se ten que dar. Unha vez que suceda, a organización e os seus representantes libre democráticamente pois acordan pois unha dirección, e esa dirección é que se ten que poñer a traballar. A respecto de se esta dirección é provisional ou non, o BNG o que ten pois son asambleas cada 2 anos, e por tanto cada eses 2 ou 3 anos pode reformar, remover, volver a, digamos, reconfigurar tanto o seu proxecto político como as persoas que o encabecen, non? E nese sentido creo que neste momento pois agora xa temos un novo portavoz nacional que se puxo a traballar, como dicía antes, con toda a executiva e con toda a organización por detrás para acadar os mellores resultados e, sobre todo, para seguir dotando a Galiza dunha forza que nós entendemos que é imprescindible para o seu futuro. Desde logo, sin o BNG, Galiza non sería Galiza como entendemos todos, non? E efectivamente, pois logo despois temos que ter en conta que as eleccións autonómicas son dentro de 4 anos, por tanto haberá tempo para dilucidar quen será o candidato ou a candidata á presidencia da Xunta, que é outra cousa diferente a que teña que coincidir coa portavocía nacional. Xa termino co tema político en xeral, pero pagou o BNG, sobre todo a nivel de Galicia, o pacto PSOE co PSOE, é dicir, de alguma maneira o PSOE expulsaba o BNG dos malos resultados electorais e demais. Pagou ese pacto, entendeu no electorado? Bueno, quizáis que, digamos, as políticas transformadoras que se levaron a cabo no goberno galego, pois aí está a lei de vivenda, a lei do hábitat, o banco de terras, o reparto das eólicas, bueno, unha serie de medidas que se puxeron en marcha transformadoras, e esas foron das áreas do BNG. E eu entendo que, digamos, a sociedade galega pedía máis, e por parte do PSOE quizáis se adoptou unha atitude pois de máis estancamento, non? De máis conservadurismo, e quizáis, bueno, pois digamos que esas contas pasaronllas ao PSOE, efectivamente, pero tamén llas pasaron ao BNG, e pagamos mellor polo que non teñamos que pagar. En todo caso, deso hai que extraer unhas conclusións, e así o fixemos, rectificar os erros que se pensan que se puderon cometer, e en todo caso eu creo que o que temos diante agora é unha perspectiva dunha evolución importante, non? Nas liñas de goberno galego estamos vendo o que está pasando pues, co tema do galego, estamos vendo as promesas que non está cumplindo, e iso indica que a liña na que nos íbamos, a liña da política do BNG transformadoras nas que nos estábamos, pois eran correctas. Teremos que aprofundizar nesas políticas transformadoras, renovadoras, e tamén de compromiso, bueno, cas maiorías sociais, non? Porque son as que en definitiva están pagando a crise que neses momentos pois temos instalada na nosa sociedade. Bueno, despois volveremos a falar outra vez en clave política, porque quero centrarme tamén na estrada, un punto de referencia, obviamente, pero agora falamos de vostede e da súa participación a partir de agora dentro do que é o proceso do propio BNG, responsabilidade de migración, responsabilidade de exteriores, que consiste cal vai ser o seu traballo a partir de agora mesmo, que está sendo xa?
Bueno, hai que ter en conta que estas son responsabilidades da Executiva Nacional, que ten diferentes secretariados, neste caso son o Secretario de Relacións Exteriores e Migración, pero non é un cargo institucional, é dicir, que nos temos unha política de migración, unha política de relacións exteriores que se materializa pois, a través do Parlamento Galego, das Cortes do Estado ou en calquera caso dos Concellos, en todas as institucións onde estemos, non? Mesmo no Parlamento Europeo. A Executiva Nacional ten uns cometidos e unhas funcións orgánicas dentro do BNG. Por tanto, na área de relacións exteriores, pois a miña función é coordinar pois todas aquelas relacións que o BNG mantén, ou ben con organizacións, ou ben con países, ou ben con movimentos de fora de Galiza, na que nos colaboramos pois en moitas facetas, non? Ben desde o punto de vista de movimentos nacionalistas do Estado, de Europa e do mundo, ben a través de movimentos sociais, de movimentos anti-globalizadores, de movimentos anti-neoliberalismo que nós tamén participamos, ou ben tamén temos relacións con países, non? Con estados. E, por outra parte, tamén, o que a parte de migración trátase de, pois, do punto de vista de BNG, estar en contacto co problema que ten pois, as comunidades galegas no exterior, non? Tanto no corpo organizativo do BNG no exterior, é dicir, que o BNG ten unha sección de migración, chamamos de comarca de migración, ainda que efectivamente é unha gran comarca, con diferentes localidades, tanto no Estado como fora del, en Europa e en América, sobre todo, e tamén pois a colectividade galega no exterior en xeral, xa non en clave tanto partidaria, sino en clave xeral, bueno, pois tamén estar en contacto permanente con eles para intentar pois transmitir cara a Galiza, bueno, pois as súas inquedanzas e levalas ali aos foros onde nós temos representación institucional. Bueno, pois xa imos rematando. Moitísimas gracias, repito, por achegarse de aquí a estos estudios desta televisión. Última cousa, xa con respecto á política local neste momento, ainda non están os orzamentos aprobados, hai unha serie de cuestións encima da mesa, pero hai unha gran pregunta: acontará o pacto PSOE-BNG? Porque en un momento determinado pois encima da mesa ese pacto a nivel de outros concellos de Galicia. Aguantará na estrada? Home, creo que hai 2 anos os estradenses votaron por un cambio, non? E ese cambio materializábase con unha coalición de 2 partidos, lideradas, nese caso, polo PSOE, non? No seu momento, bueno, pois o BNG entendía que para chegar a un pacto con o Partido Socialista se tiñan que dar unhas condicións, por tanto non era pactar por pactar, non era o poder polo poder, sino que había que pactar unha serie de mínimos, non? Requisitos mínimos, e neso estamos, non? Aguantará o pacto? Eu creo que aguantará na medida en que o grado de cumprimento deses requisitos pois se manteña, efectivamente. Pero que hai, perdóneme, é dicir, algún desos requisitos eran plazos, incluso, e demais, non se cumpriron. O tema, por exemplo, do plan xeral, outros temas, e houve movimentos, neste caso, por parte da alcaldía, a hora de buscarlle, non sei se as cosquillas, entre comillas, pero sí, de asumir públicamente disso, pois, funcións que lle correspondían nese pacto ao BNG. Por eso digo, Sí, efectivamente. En todo caso, o BNG o que valora sempre, digamos, a responsabilidade que puxo nos xente. E a verdade é que a maioría da xente da Estrada no ano 2007 quixo que houbera un cambio e, por tanto, aínda que, bueno, as condicións ou aínda que ás veces poida haber certo tipo de friccións ou o entendemento non sexa o óptimo que debería ser, o BNG pon por diante que precisamente a xente quixo ese cambio e que seríamos irresponsables se fixésemos imposible que ese cambio pudese acontecer. O tempo e, en todo caso, bueno, as circunstancias dirá se eso se pode manter ou non. Eu creo que en todo caso nos temos que respectar tamén a vontade popular. O que sí está claro é que o BNG o que nunca faría sería poñer en mans da dereita, do Partido Popular ou da dereita local o goberno, porque demostrouse que estuvo gobernando durante moitos anos, máis de 16 anos, e a situación que temos agora mesmo na Estrada, de un parón evidente no urbanismo, unhas contas públicas totalmente ennevedadas, un cadro de persoal sobredimensionado, por unha serie de factores que desde o Consello Local analizamos que efectivamente é unha herdanza deses 16 anos de desgoberno e, por tanto, do que se trata é de poñerlle remedio a iso. Que iso se consiga en 2 anos ou en 4, difícil, non? Pero efectivamente unha volta atrás é volver a máis do mesmo e, por tanto, o que a xente no seu momento dixo que non quería máis.
Bueno, pois queda esa reflexión en riba da mesa, por suposto, o tempo, sempre nestes casos da e quita a responsabilidade. Gonzalo Gostenla, moitísimas gracias, de verdade, por achegarse de aquí a Estrada Televisión. Seguimos, lógicamente, moi de cerca a súa trayectoria do BNG e, por suposto, a trayectoria de todos os estradenses que están neste momento en un proceso, obviamente, de desenvolvemento do que é, en definitiva, a nosa comarca, pero tamén todo o noso país como Galicia. De verdade, moitas gracias, moi boas noites. Gracias, boa noite. Ainda mantemos páxina cultural para chegarnos nesta ocasión a un concerto no Teatro Principal. Era presentado hoxe polo concelleiro de Cultura, Manuel San Martín Ovelleiro, ópera e zarzuela no Principal. Un poquinho o cerre da casi o cerre da programación do Teatro Principal cun espectáculo moi demandado pola cidadanía. Desde que houve o ano pasado outro concerto que era de outra compañía de ópera zarzuela, quedou a xente moi gratamente impresionada e que quería repetir. Entonces este ano buscamos outra compañía que é a Camerata Lírica, que nos vai a presentar un repertorio con dúas partes ben diferenciadas, primeira parte de ópera e a segunda parte de zarzuela, con unhas pezas escollidas tanto de ópera como de zarzuela. O acto vai a celebrar o sábado 23 ás 9:30 da tarde no Teatro Principal e coa entrada habitual de 5 euros. Mañá é o día D para o básquet, para o baloncesto da Estrada, posto que mañá empeza a fase de ascenso. Despois de unha temporada na que o equipo saía tentando de non baixar, ao final entre os mellores e agora incluso con perspectivas de ascenso. En todo caso, poderán vostedes seguilo, por suposto, en Estrada Televisión, pero hoxe, para ir abrindo esa boca, temos con nós ao presidente do clube, un home que leva moito pelexado este ano, moitos anos xa no mundo do baloncesto, pero a verdade é que creo que non sei se está feliz, pero en todo caso sí optimista. Señor San Martín, moi boa noite. Bueno, ao final, optimista, feliz, cal é a definición do presidente despois desta temporada? Bueno, eu teño que decir que non estou totalmente satisfeito, non? Porque perdemos algún partido. Lógicamente, a mí gustaríame que se ganaran todos, porque a mí non gusta perder ni a brisca. Pero bueno, hai que reconocer que tuvemos días en que non estaba a plantilla completa, en que non se rindeu igual que outros días, e os demais tamén teñen un día bo. Entonces, lógicamente, pois, bueno, as cousas son así. Sí, pero seamos sinceros, ao principio da temporada estabase pensando en non baixar, meterse arriba e xogarse o playoff agora de ascenso a EVA xa é outra historia, Eso é indudable. Lógicamente había un cambio de categoría importante. Temos que decir que posiblemente esta sea a nosa categoría, unha categoría para estar cómodos, sin estar preocupados nin de ascensos nin de descensos. O sea, non preocupados por ascenso, pero non polo descenso, porque temos entidade suficiente para estar aí no medio da tabla. O sea, eu tampouco me gustaba decirlo no momento que no ano pasado, cando tuvemos o ascenso, pero eu considero que o equipo está suficientemente preparado para estar en esta categoría do medio da tabla para arriba. Entonces, porque ademais conocemos esta categoría, xa xogamos a Liga de Ascenso noutra época, no ano 97, creo que foi, ou no 96, creo que debe ser na Liga 96-97, que fomos xogar a Salamanca. O sea, primeiro xogouse aquí en Cambados, clasificámonos o Ribadavia máis nós, precisamente con un rapaz de Ribadavia, ainda falamos outro día deso, despois ascendeu o Ribadavia e nós non ascendimos en Salamanca, foi onde se xogou, se ascendera o Burgos e máis o Ribadavia. O Burgos agora está en Le Plata, e bueno, pois as cousas foron así. Nós en aquel momento, pois eu creo que foi un acierto non ascender. Eu creo que se podía haber ascendido sin ningún problema. Que pasa que, bueno, tampouco era unha cousa, unha meta do equipo. Eu penso que o cambio precisamente de estar en un nivel a estar en outro é en esta categoría. O sea, neste cambio de categorías que podemos optar agora por él,
que despois, o sea, lógicamente nós vamos a optar por ganar e por clasificarnos, e podemos ser de primeiros, non clasificarnos de segundos, pero lógicamente hai que estudiar con calma, porque o cambio de categoría non requiere solo nin maior informe, nin maior dotación económica, que sí incluye, ¿no? Incluye maior dotación económica, incluye maior dedicación por parte de todo o mundo, pero incluye un cambio de filosofía de club, non? Pasas a ser pois unha filosofía de categoría amateur, de onde xogan os amigos, e se encuentra todo o mundo a gusto, a donde xa hai outros requerimientos e hai que ter outra seriedade en todos os planteamientos. Entonces, pois, bueno, hai que estudiarlo con calma, pero bueno, todo se andará. En todo caso, evidentemente, hai que dar un paso ainda, e este paso é pues, esa fase que empeza mañá, independentemente de que se ascenda ou non se ascenda. É dicir, indudable, eso é indudable. Empeza mañá. Nunha fase complicada tamén, ademais, o único equipo da provincia de Pontevedra, están todos da Coruña e metidos ademais a Lume. Bueno, é que xa non había moitos equipos da provincia de Pontevedra. O que ocorre é que, bueno, os equipos da provincia de Pontevedra, por suerte para eles, pois o Cambados non se clasificou por moi pouco. Hai que pensar que dunha categoría que somos 16 equipos había 5 de Santiago. Claro, se sumas os de Santiago, se sumas os de Lugo, para Pontevedra quedábamos 2 ou 3. O Cambados non se clasificou por moi pouco, porque tuvo mala suerte ao final. E bueno, claro, sempre uno se clasifica por un punto, pero o punto non se sabe se perde ao principio ou ao final, non? Pero é así. Entonces, é unha cousa que os equipos da provincia de Pontevedra, pois, Villagarcía xa está en EVA, en Pontevedra sempre hubo equipos en EVA, Porriño, pois, tamén sempre tuvo equipos en EVA, pero bueno, neste momento, pois, é o que hai. Bueno, e cales son os rivales directos? A que lle temos que plantar cara? Quizás xa no primeiro partido diante do Ferrol? Vamos a ver, eu creo que somos 4 equipos bastante igualados, ¿no? Sin ánimo de botar nos flores, teño que decir que podemos ganarlle a calquera deles. De feito, menos a Ferrol, aos demais xa lle ganamos un partido polo menos, e os outros partidos para min pois non fan fe, porque xa estábamos en outras condicións. E o de Ferrol, aquí na estrada perdemos por 2 puntos. A mí non gusta botar a culpa aos árbitros, pero bueno, os árbitros no Ferrol, como ademais xa lle dixo o presidente da Federación Galega de Baloncesto, os árbitros teñen que pensar que porque haxa un señor que xogou en ACB ou que xogou onde sea, non lle teñen que decir si buana a todo. Entonces, o que non poden facer é arbitrar diferente para o Ferrol que para a Estrada, nin para a Coruña, nin para o Obradoiro, nin para nadie, non? O sea, eles teñen que ter un mismo criterio para todo o mundo. Claro, si eles non se atreven, nós o que non podemos é, nós temos que, ao final temos que adaptarnos ao árbitro que hai e o que fai, pero eu creo que aquel partido, se os árbitros hubieran arbitrado en as debidas condicións, ainda que nós fallamos algún tiro libre tamén, que hai que decirlo todo, porque lógicamente se hubiéramos acertado os tiros libres hubiéramos ganado o partido. Os árbitros non arbitraron co mesmo criterio. Entonces, bueno, pues, pero bueno, esas son cousas do xogo. O árbitro é tan importante casi como o balón. Forma parte, evidentemente, do xogo. Vimos rematando xa, o tempo botas como sempre en riba, pero dúas cousas máis rápidas. Unha, está toda a plantilla ao completo? Falta alguén para xogar este playoff? Hombre, falta nos Panchito, que é un punto importante, pero bueno, porque ten unha rotura de tibia e eso é imposible de solucionar. Eu penso que despois está todo o mundo máis ou menos con seus achaques, pero está todo o mundo preparado. A moral, o adestrador, falaron algo? Bueno, eu teño que decir que a moral do equipo é un 10, sempre. O sea, eles sempre saben a ganar. É algún partido que, bueno, xogan con outra historia, porque eu creo que os dous últimos tres partidos xogaron un pouco relaxados, porque estaban clasificados e tampouco había que forzar, porque a xente estaba tocada de lesións pequenas, pero se forzas, pois entonces, bueno, pois a xente reservouse un pouco, pero nós temos un equipo de moral 10 de unha gran sobre todo que é unha gran
un gran compañerismo entre todos, unha gran amistad. Eso eu creo que é o valor máis grande que temos, ¿no? Pois mañá, a partir das 6 da tarde, empeza a rodar o balón. Lógicamente poderán ustedes seguirlo aquí en Estrada de Televisión, e tamén estamos facendo un enorme esforzo para poder achegarlles a esa fase final dos partidos, lógicamente, do equipo da Estrada a toda a nosa audiencia. Bueno, moitísima sorte. Como se me permites, quero decir que agradecemos o vosso esforzo, porque sabemos que é un esforzo importante. Bueno, invitamos a todos os que queiran vir alá, pero bueno, temos que decir que sempre tuvemos unha gran colaboración por a vosa parte e que vos estamos moi agradecidos. Nada, en todo caso, esa é a nosa obligación, é un equipo da Estrada e nós estamos sempre co deporte da Estrada, e ademais neste caso o que queremos é aportar, a ver se podemos vivir como vivimos no seu momento o ascenso, que despois non se conseguiu nos despachos, pero vivimos o ascenso do Real e do equipo de fútbol sala o que era a máxima categoría prácticamente do fútbol sala. Bueno, pois neste caso queremos vivir tamén o ascenso do equipo da Estrada, do EDM, bueno, pois neste caso en un playoff complicado, pero que mañá empeza a rodar e ata que termine non se sabe quen pode ganar. Será máis que interesante. De verdade, moitísimas gracias, moi boas noites. Gracias a vos. As festas da Estrada están, pois a eso, a un mes escaso de principiar. Pois ben, hoxe de novo un repaso de actividades da Comisión de Festas. En principio, todo mantén máis menos a mesma situación que tiña. Eso sí, falase xa de acondicionamento da zona posterior da estación de autobuses para eses concertos e, entre outras cousas, tamén apuntar que se renovarán eses bonos que, de alguma maneira, permitirán un acceso aos concertos e tamén ás atraccións. De iso falaba precisamente hoxe a propia Comisión de Festas. O Concello comprométese a vallarnos todo o recinto. Despois estamos negociando co Corte Inglés para que nos venda as entradas dos concertos. E así, despois tamén temos pensado cerrar o programa para a semana, pero estamos pendentes de certas persoas como o concejal de Deportes, que nos leva 5 días facendo esperar. Despois reabrimos a venta de bonos a partir do sábado, con motivo de que moita xente quedou sin eles e tampouco se enteraron de que o plazo terminaba a final de abril. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Na xornada de mañá venres, Galicia estará caracterizada pola inestabilidade atmosférica. Con esta situación agárdase pola mañá ceos pouco nubados ou despexados, medrando a nubosidade de evolución pola tarde, que mesmo podería dar lugar a chubascos treboentos de carácter moderado en xeral, e localmente fortes cara a noite. Posibilidade de bancos de néboa illados en comarcas do interior. Brete máis costeira nas rías baixas. As temperaturas mínimas non variarán, mentres que as máximas continuarán en ascenso, que será moito máis notorio na metade norte. No litoral norte, os ventos soprarán moderados do nordés, con intervalos fortes entre Bares e Fisterra durante a mañá. No resto, ventos frouxos de dirección variable. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte mércores é formada polos números 3, 5, 7, 15, 16 e 49. Complementario 41, reintegro o número 2. No sorteo da 11, o cupón agraciado foi o 51.871. 51871. E antes da despedida, lembramos titulares. Remover, volver a, digamos, reconfigurar tanto o seu proxecto político como as persoas que o encabezan, ¿no? E nese sentido creo que neste momento pues, ahora xa temos un novo portavoz nacional que se puxo a traballar, como dicía antes, con toda a executiva e con toda a organización.
Mañá comeza a campaña electoral para as eleccións europeas do 2009. Os partidos farán pegadas virtuais. Dous tiros para Óscar. Aí vai o primeiro. Dentro o primeiro. Próximo lunes, día 25, ás 7 da tarde, na sede da Fundación Galicia Europa en Bruselas, que está moi cerquiña, casi enfrente da sede do Parlamento Europeo, se vai a inaugurar a exposición de fotografía da Rapa das Bestas. Vai haber unha presentación da... Pequeño o cerre da casi cerre da programación do Teatro Principal, un espectáculo moi demandado pola cidadanía desde que houbo o... Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 1. Sistema multivibración. Tonifica e estira abdominais, pernas e glúteos. Promove melloras a nivel corporal. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a Esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e Comarca. E punto e final, señores. Lembrándoles que mañá teremos baloncesto aquí en directo en Estrada a Televisión, primeiro enfrontamento do equipo da Estrada do EDM diante precisamente de un dos grandes da categoría, o baloncesto Ferrol. En todo caso, mañá poderán seguir vostedes aquí en Estrada a Televisión ese partido, o sábado o segundo e o domingo o terceiro. Sorte para o equipo estradense. Precisamente para desexarlle sorte, como broches de ouro a este tempo, imos a recuperar de novo a música de Patti, acompañada, eso sí, con, xa saben vostedes, esa banda que é permanentemente añorada e recordada na Estrada, os Chiquis. Pois ben, con esa música, hoxe poñemos punto e final desexándolles moitísima sorte ao equipo da Estrada. Pois nada, que descansen, saúdos, moi boas noites.